un paseo polas nubes. Esa é a sensación que vive quen sube as cubertas da Catedral de Lugo. Unha experiencia de altura para gozar, a vista de paxaro, de toda a cidade e os seus 3 patrimonios da humanidade, a Catedral, o Camiño Primitivo e a Muralla Romana. Para iso é preciso subir un total de 154 chanzos. A ascensión faise acompañado dun guía e de forma gradual polas torres do monumento. Desde o primeiro torreón poderemos apreciar de preto a Torre Vella, os claustros do Palacio Episcopal ou o interior do templo de orixe románica. A visita continúa subindo pola torre da esquerda, onde obteremos unha panorámica totalmente nova sobre o urbanismo da capital e os tellados dos seus edificios máis destacados. Unha viaxe pola capital lucense para vivila e sentila desde as alturas.